verdade que cando chega o tempo, os galegos o que queremos é poñernos a tomar o sol. Ben o sabedes, aí buscamos calquer maneira e calquer recuncho para tomar uns rayiños de sol, pero moito ollo porque a veces cometemos máis dunha temeridade. E se non atendede a esta imaxe que estamos vendo aquí, é unha imaxe na Coruña. Mirade ese mozo subido a un tellado dun edificio de varios andares, é dicir, estamos falando de algo moi alto, un tellado tamén moi empinado, e el sacou ese colchón da cama, porque non é un colchón da praia, é un auténtico colchón da cama, e deitouse aí a tomar o sol no tellado do edificio. Entendemos que é no edificio no que vive, pero dende logo o que está cometendo é unha temeridade terrible, así que está moi ben tomar o sol sempre con protección e sobre todo sempre protexéndonos de non facelo nestes sitios perigosos. Totalmente. O que nos chama tamén a atención é que para nada é a primeira vez que vemos unha conduta aquí na Hora Galega semellante a esta. Fíxense, por exemplo, estas imaxes que tomamos en Santiago de Compostela, na zona de San Roque, hai aproximadamente 2 anos. Unha muller no tellado sen aparentemente ningunha medida de seguridade, xa poden intuir aí, pois toma o sol nese edificio que comprobou este programa de feito de 4 alturas, 4 andares, como hicimos, un bronceado moi de risco, e hoxe decidimos, volvamos á Coruña para ver se esa conducta de risco somos quen de localizar ese home. Bronceado de risco que é coñecida esa persoa xa como o disfrutón coruñés. Ai, será que esta calor nos fai subir a febre e facer cousas inesperadas? Vouche enseñar unha foto, a ver que che parece. Vexo ben polo sol. Cagallos. Que che parece? Bonita. Sí, que é un paisano tomando sol, nada máis, non? Onde está tomando sol? Nun tellado. Sin arnés, claro, está aí. Oxe, na Hora Investigadora imos na busca desta especie nunca antes vista, o disfrutón coruñés. Lograremos dar con algunha pista do seu paradoiro? Está nun tellado. Un tellado. Pois fai ben, é logo. É que cuanto máis arriba, máis colle. Exactamente. Bueno, actividade de riesgo, desde logo, subir hasta aí, non? Eu faría con arnés. Está nunha azotea. Ostra. Daríalle medo a usted poñerse aí a tomar o sol? A min sí. Ai, sí. Sí, muller. Encima co vértigo que teño. A ver, tomar sol no está mal, pero tomarlo en el tejado pone en riesgo su vida, digo yo, ¿no? Peligroso, ¿no? Sí, claro. Te está exponiendo a que se haga más daño a la piel, ¿no? Porque está más cerca del sol. Moita gana de sol e moita gana de intimidade, entonces pareceme ben. Home, e naide non te ve, é verdad? Mal non lle fai a naide, Bueno, vou vos enseñar outra vez a foto porque eu necesito que me axudedes a descubrir en que zona é isto. La Sagrada Familia. Que non sei se non será pala. Non. Ai, non sei. Ou máis para baixo que son marbellos. Non. Máis por alá para arriba que son marbellos. Pala. Sí. Por favor, alguén que me pare. Para, que me tens que levar buscar a este home. Buenos días, Dani. Por la mañana. Oe, tú que eres da Coruña, a ver se me podes axudar. Ando en busca dunha persona que tomou o sol nun tellado. Tomó el sol en un colchón, ta. A ver, tú poderíasme botar unha man para saber localizar ese edificio que non damos con el? Ai, pois non teño nin idea, Bueno, non será unha cousa que se estila moito na Coruña. Ou sodes así, os coruñeses, de poñervos aí nos tellados a tomar o sol? Pois mire, resposta moi galega. Depende. Debe ser Monte Alto, non? Só teño esta foto. No, digo porque como hai mar, ten que ser unha zona alta, Monte Alto, diría. E onde hai mar? Isto é o cielo. Aí é o cielo. Bueno. Esa terraza... aí non era. Entón, pa onde vou? Pa que barrio vou, lo? Mira, vai ali e pregunta. Por onde vou para ir á Sagrada Familia? Por aquí a la derecha. Pois Sandra, Carol, vou en busca desta persona a ver se a encontro. Moitas gracias. O mapa mándame por esta rúa. Bueno, pues vamos probar. A ver se non me perdo. Espera, que te estaba buscando. Por fin te encontro. Non me estás buscando, non? Sí, que mira que estás tomando aquí o sol nunha azotea. Non eres tú. Eres moi parecido. No, yo creo que es el que graba, es él, yo creo. Esto, perdón. Non podo máis. Levo case 12 horas buscando a esta persoa e nada que aparece. Así que xa, a desesperada. Se vos que nos estades vendo, sabedes onde o podemos atopar ou quen é, por favor, poñédevos en contacto con nós. E incluso se es ti, por favor, chámanos.